Nunca me gustou o fútbol. Tampouco me interesaba facer cabanas nas que fumar e ler revistas como tantos pícaros da vila. O que a min me apasionaba era andar os carreiros, facer camiño, perderme no monte, confundir os meus pasos co estalo dos toxos. E ali, só ali, a paz. Unha paz cada vez máis ameazada pola ambición dos nosos pais, que nunca sentiron a natureza como súa, que non respetaron a herdanza dos nosos vellos e venderon a alma polos beneficios do eucalipto. Un país vendido leira a leira, billetes de pasta de eucalipto. Nosos pais no monte, nosos pais na taberna. O monte xa non é o meu monte. Meu pai na taberna. E mamá tan soa. Saiu. Amador Coro, está vostede detido por presuntos actos pirómanos.